Tralo éxito da webserie A Partida, Bow Films escolleu a Pobra para outro dos seus proxectos audiovisuais. A produtora estreará este sábado a curtametraxe As Lavandeiras. Que este proxecto teño especial cariño en sacar adiante, xa que foi unhas primeiras cousas que escribí xa hai anos. Trátase sobre unha serie de curtas relacionadas todas ca Guerra Civil. Esta en concreto é As Lavandeiras, na que se trata de que unha nai e unha filla van a lavar ao río e ali encontrense cunha muller a pedir esmola. E, a través dunha serie de charlas que teñen con esa muller, vai facer que mude o destino da nai e da filla. Mela Casal e as actrices locais Gema do Carmo e Claudia Vasallo protagonizan esta cinta que reivindica o papel das mulleres durante a Guerra Civil e a posguerra. Desde Bow Films pretendemos reivindicar un pouquiño o papel da muller dentro do cine do mundo audiovisual. Por eso sempre buscamos temáticas non feministas, pero sí temáticas que respalden o valor da muller. Nas lavandeiras, por exemplo, demostramos que na guerra e na posguerra as mulleres eran as que levaban adiante as familias e as casas. Iban a traballar, coidaban os nenos e facían todo. Entón queremos deixar ese legado no mundo audiovisual e máis na Pobra do Caramiñal. A curta foi gravada íntegramente na Pobra, coa Misarela e as piscinas naturais do río Pedras como principais localizacións. A curta está gravada, como dixo antes meu compañero Lois, íntegramente no entorno da Misarela e do río Pedras, máis ben, unha serie de localizacións que están bastante cerca, e que é un recurso turístico para este concello que está un pouco explotado no inverno, digamos. No verán todo o mundo coñece o río, vai as piscinas, pero nadie coñece ali uns muiños que hai, que son bastantes, que non se sabe moito del. Esperemos que este proxecto sea un punto de partida para unha investigación e para chegar máis información á xente, xa que hai pouca, e a xente vai poder ver a fermesura dese lugar, que agora en inverno está moi verde. Aqueles que desexen achegarse a esta proposta de Bow Films tan só teñen que pasarse este sábado ás 9 polo Teatro Elma. A entrada é de balde ata completar aforo.